Esta é a casa nova dun día dourado polo sol. Vou ficar aquí a facer café. Esta é a casa nova dun día dourado polo sol. E en Casa Atlántica foi a primeira vez que creei unha historia máis ou menos con principio, medio e final, máis ou menos, bastante narrativa. Coherente, sí. E cada poema era, digamos, unha escena ou tal. Neno, e a casa caeume no regazo. Xa sabes que me fai chorar como un... Eu cheguei de non ter unha fala. E neno, a casa caeme sobre o regazo. Xa sabes que me fai chorar como unha imbécil. Estaba ali todo o sol que nunca virá, repousando no pico das luzas. Despois o resultado gustoume moito, e que fose eso, que non fose só un texto, senón así todo eso, como un compendio dos textos, ¿no? Como un pequeno resumen dos textos facendo unha canción. E creo que se mantén así moito o asunto da historia. Era como el que me casé. Alojamos unha tarde dourada e a casa nova saíunos pola boca. Estaba ali todo o sol que eu nunca vira, repousando no bico das lousas. El ser que me doe o que nos falta é que ti ainda non. Estes versos podedes atopalos no CD Aprendendo a ladrar de Xardín Desordenado, moi ben musicados. Si me cargo tan cero, perfectamente. como a manta xa tan nova, Xa está, a poder non pasa ser a nada. manta que nos cobre. Xa está, non pasa nada, porque xa está arriba, non hai... Pois fíjate, como é ao final, o demais vou levándolo, pero ao final me meto moi encima do outro. Pero se queres quitar algo máis para que che sexa máis cómodo, podes quitar...